Saúdos, benvidos. Hoxe imos a falar da inmigración ourensa. Imos a falar desas pequenas historias que hai arredor de todo ese fenómeno que en todas as familias vivimos. E con nós temos a Antonio Piñeiro. Benvido, Antonio. Ben hallado. Detrás desa emigración, hoxe temos un libro do que falaremos despois se hai ou non continuación. En ese libro recóllense infinidade de historias que parecen propias de novela, pero que son reais, o sea, non son ficcionadas. No, para nada, para nada. Están sobre todo documentadas, realmente, esas, no libro hai 100. De feito, unha das máximas, das 3 ou 4 máximas que me impuxen cando empecé a facelas, primeiro a pensalas e despois a escribilas, foi que intentar non falar coas familias naqueles casos nos que podería falar. Hai outros en que é imposible falar coas familias porque ou están en Buenos Aires, ou mellor xa son bisnetos ou tataranetos e non hai conexión. Pero propúxeme facelos a través da documentación hemerográfica, non? É dicir, nese sentido, quero romper unha lanza en favor das hemerotecas digitais, porque isto sin que houbera a Galiciana, sin que estuvera digitalizado o xornal A Región e outros xornais sería imposible. É dicir, unha reportaxe semanal andando polos arquivos históricos de onde son, ou movéndote, é dicir, sería hai 5 anos ou casi menos, sería prácticamente imposible acometer o proxecto, o mellor unha vez ao mes ou tal, e ainda así. Entón, sí, quero aproveitar para romper unha lanza en favor das hemerotecas. E entonces, eu planteime descubrir a vida, realmente. O que faz durante unha semana é facer un percorrido vital por un personaxe, por unha historia, e por un contexto vital, e por un espacio diferente, non? Porque depende da profesión que tuveran, de que conseguiran ter en moitos casos. Bueno, pois eso deume pé para ir meténdome, e iso é que despois, como nos cestos das cereixas, que empeza a sacar unha cereixa e unha queda enganchada ca outra, e realmente, bueno, o que levo conseguido son 191 historias, algunhas conocidas, outras completamente desconocidas, incluso para min, non? Que, como te dicía aí un pouco, pois empecé a coleccionar ourensáns así como unha afición, parte do resultado está aí. Eses ourensáns vannos sorprendendo porque é certo que algúns si coñecíamos, pero doutros non tiñamos referencia algunha. Agora podemos seguila esa referencia a través do diario La Región, pero antes houve un traballo de investigación detrás. Sí, hai no todas as semanas. Porque a miña idea, outra das máximas que me impuxen, foi que se mantuvera, eu quixen escribir crónicas periodísticas. Non biografías. Non biografías, porque non son historiador, sería meterme nun mundo, bueno, no que non controlo, como se realmente o fora. Entón, a dificultad primeira foi intentar manteñelos ao fío da actualidade. É dicir, cada personaxe está ligado a algún evento, a veces de maior difusión, a veces de menor difusión, pero que ten lugar ou na semana anterior ou na semana seguinte, non? Pois hai unha profesión de un país que, porque está Venezuela, por exemplo, que está nesta semana, pois realmente estes días ando pensando en que personaxe podo meter ligado ao tema a Venezuela, non? É dicir, que teñen unha implicación directa coa actualidade. E despois os personaxes, máis ou menos, nos tendo con esas carpetas, nesa colección de ourensáns, pero lóxicamente non lle conozco a vida, conozco rasgos que me dan a entender que é un personaxe interesante. Entonces, durante toda esa semana fago, digamos, que ese percurso, introduzco-me na vida
desa persoa a través das hemerotecas. Entón, intento que sean asépticos respecto de feito, tuve moi poucos contactos previos, hai casos en que sí, hai algún caso no que me dixeron, pero tú sabes máis da vida de meu pai ca eu, non? Pero intento que sean asépticos nese sentido, non? Unha vez que se pon un a bucear na historia desas personaxes, encontra rasgos comuns, hai perfis comuns ou son moi dispares? Primeiro, dicir que é un vicio, é dicir, porque empezas, eu perdome a veces, olvídome do tempo cando estou e digo, teño que facer isto, bueno, pois espero unha hora máis e sigo buscando, non? Pero con esa sensación de vou encontrar algo que eu non conozco e que é moi interesante tamén. E tamén me ten acontecido. Preguntábasme despois, Odor? Si hai rasgos comuns en todos eles. Sí, realmente sí que teño descoberto que en todos eles hai uns principios elementales da humildade, xente que marchou da súa aldea en Ourense para Habana, chegou a facer o edificio máis alto daquele momento da Habana, a construir un puente para comunicar unha parte da bahía da Habana con unha zona que despois urbanizou el. É unha persoa que marchou casi analfabeto para lá. Teñen a súa humildade non mantuvo a sempre como un principio. A familia, o don da oportunidade de estar onde realmente, esa perspicacia, de saber que aí podo... Darse conta de que nese momento... Independentemente da formación, a capacidade de formación tamén, é dicir, que chegaron ao mellor con moi poucas letras dentro e, sin embargo, souberon formarse incluso intelectualmente e tal. O amor pola terra, é dicir, a referencia da raíz mantense en todos. Volvan ou non volvan, pero esa referencia está... Eu non sei se é certo que eso nos identifica, creo que sí, creo que nos identifica aos ourensáns dentro do conxunto de Galicia con eses matices, é dicir, evidentemente a emigración non houve só de Ourense, houve das 4 provincias, e incluso por población ao mellor non só das 4 provincias, sino de toda España, non? Portugal pasoulle o mismo, non? Pero, bueno, esa constante, esas 4 ou 5 constantes, eu creo que nos identifican de alguma maneira a Ourense polas connotacións que ten Ourense no conxunto de Galicia, non? Esa terra que non ten mar, que non tuvo as oportunidades que tuveron as outras 3 provincias. Lugo pasalle un pouco da costa para baixo, claro, na zona da costa está máis ligado ao resto da Galicia, da franxa esa famosa dos 50 kilómetros, pero bueno, que nos definen de alguna maneira, eu creo que nos definen de alguna maneira, ou quero creer que nos definen de alguna maneira os ourensáns, porque en todo caso son, e non todos son santos, nin foron santos, é dicir que tamén hai historias realmente algunhas incluso crueles, non? E despois o que sí quixen facer foi escapar hai personaxes que son máis ou menos conocidos, non pola, digamos, pola población en xeral, pero sí por xente que anda no mundo do xornalismo ou da historia. Entón, neses casos intentei coller a mirada adxacente, a de soslayo, é dicir, quen eran os seus familiares? É dicir, por que unha persoa tal edad, aos 17, 18 anos, marcha para Buenos Aires? Que hai detrás, non? Eso pasoume, por exemplo, pasoume non, quixen que fora así,
cos Vázquez Raña. Non contei a historia de Vázquez Raña, que son, bueno, este ano ademais foi premio Ourense a mí. Son os máis coñecidos. Claro, son dos máis coñecidos, pero si seguen a trayectoria de seus pais, non? De como marcharon de avión, chegan a México, e tuve unha fortuna de encontrar as súas fichas de emigrantes, non? Que están publicadas. Bueno, non sei se están publicadas aí no libro, ou están das 100 primeiras ou despois das 100, agora non me acordo se están publicadas no libro. Pero, bueno, esa é un pouco a dinámica e o perfil do ourensán e da ourensá. É dicir, que tamén hai mulleres. Hai homes e mulleres, Falo en xenérico, é dicir, por non repetirme. Hai moitas historias de éxito, porque evidentemente marchaban de aquí sin nada, persoas moi valentes, pero tamén hai historias de fracaso. Hai algunhas. É máis difícil porque, lóxicamente, non salían na prensa da época. É dicir, os que salían na prensa, eu que sei, no Diario da Marina da Habana, era xente que tiña unha presencia, unha relevancia en Cuba, non? Os fracasados, desgraciadamente, non salían, a non ser que por causa de algún suceso, non? Ou algún, que tamén hai algún caso deses, non? Pero é a emigración que non se conta, non? É dicir, a emigración teóricamente transparente, a que non existe, desgraciadamente é mayoritaria. É dicir, de alguna maneira, os que están no libro e os outros 91 que levo hasta hoxe, son historias de éxito, é dicir, son na súa gran maioría a élite da emigración ourensá polo mundo. As outras é máis difícil, aínda que é certo que hai algunhas tamén. Merecen probablemente un capítulo aparte. Temos o libro sobre a mesa. Antonio, seguro que en casa ten moitas máis historias todavía nas que mergullarse e investigar. Haberá unha continuación? Cada vez quedan menos. Xa te digo que levo, aí están as 100 primeiras, a que escribín, esta que publicamos este lunes, é a número 191, estou chegando ás 200, terei que falar cos editores, a ver como resultou, porque a verdade tampouco nese aspecto teño falado con eles. Antonio Couto estará, que tamén é algo que me gustaría decir, que realmente o foro non vai ser unha charla miña. A miña idea foi desde o principio facer unha tertulia alrededor un pouco do significado, profundizando ou afondando nese carácter, non? Que nos define de alguna maneira os ourensáns. Entón van estar, bueno, Maribel Outeiriño, a quen lle agradecín desde o principio a súa predisposición a escribir, porque aparte ela fixo moitas entrevistas tamén a moita xente que hoxe son personaxes do libro. Estará Antonio Rodríguez Miranda, xa non polo cargo que ten institucional que ten como secretario xeral de Emigración, senón polo grado de coñecemento que durante estes non sei cantos leva de secretario xeral, pero tranquilamente unha dúcia deles. Sí, máis dunha década polo menos, sí. Leva percorrido todo o mundo non sei cantas veces. Eu alguna vez teño comentado, temos unha moi boa relación, porque somos veciños dali de Celanova e a Bola, e digo, ir a Buenos Aires unha vez, eu tuve a fortuna de estar, claro, ves dali como ver un mundo, pero si tens que ir unha, dúas, tres, 4 veces, ao final recorrer todo ten mérito, é dicir, porque hai unha predisposición a perder do teu propio tempo, pero sí que lle ten dado, eso sí o sei, polas conversas que teño tido con el, un grado de coñecemento da emigración moi importante. Entonces tamén, bueno, quixemos que a región, os responsables da región e máis eu, cando eu propuxen que estuvera, estará tamén Antonio Couto, o director da editorial. Entón teremos un momento de preguntarlle a él, de preguntarlle, oye, saliu ben o primeiro, facemos o segundo,
Home, é certo que todo é finito, as cousas nacen, crecen, reprodúcense, as cousas non. Todo na vida, non? Nós os primeiros. Nacemos, crecemos, reproducímonos e acabamos morrendo, non? Isto supoño que lle pasará tamén porque tamén se agota un pouco os personaxes que, digamos que se foran non ligados á actualidade, pois o mellor estirarían máis, pero mantelos ligados á actualidade semanal da vida política, social, ou que aparecen nos medios de comunicación, é máis complicado. Entonces, bueno, vamos chegar aos 200 neste proceso de reflexión, a ver se seguimos ou non. Ahora, os 200, sí. Os 200 chegamos. Quero un marquero, sí. No, carpetas teño abertas para bastantes máis. Antonio, un placer, como sempre, falar e seguiremos pendientes de se chegamos aos 200 e despois que pasa. Moitas gracias, Antonio. Gracias a vos por recibirme. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis. Listo.